Moi bons días a todas e a todas. Gracias por asistir a esta rolda de prensa que ofrecemos para informar dos asuntos máis relevantes que aprobamos na Xunta de Goberno que vimos de celebrar. En ese sentido, quero comenzar anunciándolles a adxudicación por un importe de 158.750 euros do contrato de suministro de 1.600 toneladas de sal para os 12 silos que a Deputación de Lugo ten por toda a provincia. Unha adxudicación que se fai co fin de afrontar as inclemencias meteorolóxicas propias do inverno e poder garantir así a circulación e a seguridade vial nas estradas durante as campañas que van dende este mesmo ano, dende o 2022, e ata a campaña do 2024. Resultou adxudicataria a empresa Ibérica de Sales Sociedade Anónima. En ese sentido, pois lembrar que, ademais de atender as estradas provinciais, tamén estamos facilitando sal durante o inverno os concellos que así o solicitan cando é necesario. Outro asunto importante que aprobamos nesta Xunta de Goberno foi a licitación dos 2 últimos lotes do contrato de suministro de equipamento para o Centro de Atención a Maiores do Concello de Navia de Suarna. Concretamente, trátase dos lotes correspondentes á suministración de artigos médicos e tamén de axudas técnicas e tamén para o cortinaxe, que se licita por un importe de 69.000 euros. Con anterioridade, hai que lembrar que xa se adxudicou por un importe de 186.000 euros outros 3 lotes deste contrato que se correspondían con mobiliario xeral, cos xogos e con material pedagóxico, con axudas técnicas e tamén con pequenos electrodomésticos e material de limpeza. Polo tanto, hoxe estamos dando un paso máis, un paso definitivo de cara a cumplir con esa provisión que manexamos de abrir o Centro de Atención a Maiores de Navia de Suarna durante este ano. E lembrovos que a día de hoxe xa temos en funcionamento dende a Deputación Provincial de Lugo un total de 7 residencias públicas para persoas maiores que están ubicadas en diferentes concellos rurais desta provincia. Concretamente, estamos falando das residencias de Trabada, de Ribadeo, de Pol, da Fonsagrada, a de Pedrafita do Cebreiro, Meira e Castroverde. E a previsión que temos é abrir no presente ano, no 2022, outros 2 centros máis. Como dicía, o de Navia de Suarna e tamén a que está ubicada en Ribas de Sil. En outro orden de cousas, anunciarvos tamén que este venres saiu adiante a prórroga do encargo á empresa pública Traxa para prestar o servicio de rutas fluviais en catamarán pola Ribeira Sacra da Deputación de Lugo. Sae por un importe de 685.894 euros para esta tempada do ano 2022 e con opción de prórroga para o do 2023. O igual que o ano pasado, está previsto que a tempada deste ano comece no mes de marzo e remate a finais de ano para aproveitar un tempo máis amplo. Sabedes que estas rutas fluviais en catamarán pola Ribeira Sacra son unha oferta turística que está funcionando moi ben, moi valorada positivamente tanto polo sector como polos usuarios das rutas e, por poñelo en cifras, dicir que o ano pasado, e con todas as restriccións vinculadas á pandemia, foron máis de 40.000 viaxeiros os que percorreron algunha destas rutas, tanto polo río Miño como polo río Sil, dende os embarcadoiros de Belesar e o de Ponte do Sil. E no ano 2020, no peor momento da pandemia, coas máximas restriccións de aforo, as embarcacións provinciais superaron os 21.000 pasaxeiros. Polo tanto, e facendo referencia a estas cifras, nos damos conta da importancia que ten para o sector nesta zona. Cambiando de tema e pasando tamén a outro que ten gran importancia para os usuarios do mesmo, falamos da adxudicación de 34 novos hortos urbanos da Deputación no Parque do Rato a outros tantos usuarios e usuarias. Polo tanto, con esta nova remesa, xa quedan adxudicados un total de 143 hortos. Quedan dispoñibles neste momento 7 parcelas que se irán asignando segundo a orde de solicitude e ata esgotalas. E tamén, noutra orde de cousas, dicir que na Xunta de Goberno aprobamos tamén a licitación dun contrato de servicios para a Granxa Galloso Castro, neste caso
para prestar o servicio de ensilado de herba nun total de 95 hectáreas de terreo e por un importe de 30.300 euros. E pouco máis houbo que abordar nesta xunta de goberno, así que se tedes algunha cuestión ou algunha dúbida, estarei encantada de poder respostala. Moitas gracias. Gracias.